A Escola de Remo do Clube Mecos, no Grove, é un exemplo de traballo coa canteira. Dúcias de nenos e nenas, a partir de 9 anos, sacrifícanse e prepáranse para chegar a ser grandes remeiros, para manterse en forma ou mesmo por seguir a tradición familiar. Pero sempre sen esquecer outros aspectos esenciais. Se siguen traballando, se siguen no plantexamento que estamos seguindo, chegarán a donde se propoñen, sexa neste club, sexa noutro, ou sexa no que se propoñen certa da vida, porque isto non queremos escapar, a parte dun deporte, é unha preparación para o demais, que hai unha disciplina, hai uns horarios, hai unha disciplina que tes que cumplir. Home, eu remín hasta o 2010, non neste club, en outro club, pero bueno, gústame moito, sempre me gustou estar con críos, enseñándolle, non só o que é o deporte, sino a vida en xeral. Gústame falar moito con eles, que lle fagan caso aos seus pais para que non nos lo quiten de remo, claro está. E bueno, eu a verdade é que me desvivo por eles, encántame estar cos nenos. Este clube leva máis de 30 anos sacando rapaces e rapazas para o remo, pero o traballo, a disciplina, fano bastante duro, sobre todo porque supón renunciar a certas comodidades. Si, moitas horas hai que dedicarlle, é moi sacrificado. No verán xa abandonas un pouquiño máis, pero no inverno sí que sacrificas máis. Significa renunciar a algo, dedicarte ao remo e adestrar ou non, compaxinas con todo, cos estudios e con todo? Sobre algunhas cousas sí que tes que renuncias a estar máis coa familia e tes que facer uns horarios cos que tes que cumplir se queres entrenar. Que faz no Clube de Remo Mecos? Aprender a remar, tamén son patrón. Eres patrón? En que consiste? Levar o batel recto, facer as viradas e o que manda no batel. Tens que ser moi duro ou non? Casi algo así. Sí? Berras ves moito? A veces. Que lles dis? Cando non espabilan, que? Hai que gritarlle. E logo xa empezan a espabilar. Están familiarizados co deporte da súa terra, xa, como te comentaba antes, viron a alguén competir, viron a un primo, viron un irmán, viron os mesmos pais ou os tíos, os mesmos abuelos que foron parte membros da directiva. Bueno, por historia este club é grande. A ver, a todos nos gustaría ser profesionales. A mí gustaríame. Si pudera, pues non o dudaría. Pero mentres sexa así, a mí sírveme. Eu creo que para empezar é máis importante a técnica. Eu hasta diría de un 70-75% de técnica e a forza xa virá. No noso deporte non é como o fútbol que tes unha libertad de movimentos. Aquí son os movimentos moi marcados. Entón, na primeira tes que marcar que eses movimentos quedan aceptados e sean ben executados. Eu entendo que vendais o que máis o público vos demande, pero tamén nunca olvidéis os outros deportes, porque detrás diso hai, como ti dicías, hai moito traballo, moito sacrificio e moita dedicación. Un deporte que xurdiu do traballo para trasladar mercadorías nas lanchas. No Grove lévano no sangue prácticamente desde que nacen, e a pesar das dificultades, seguen e seguirano practicando. Recomendas facer remo a toda a xente? A todo o mundo. Todos os que poidan, pois que intenten, polo menos. Que non digan que non lle gusta antes de probalo. Estudien, que se porten ben, o sea que
para que veñan a remar e non hai ningún problema, teñen que facer o resto das cousas ben. É sacrificado, pero como dice miña abuela, sarna con justo non pica, non? Entón, pois se é o que te gusta, pois falo. E a verdade que estou contento con iso, senón claramente non estaría aquí e cambiaría por outra cousa. Vieiro, a terra. Vamos, Icar, vamos, rápido.